A miña vida de emigrante empezou no 1975. O meu destino foi Suíza. Cando cheguei foi algo triste porque non entendía o idioma, pero despois empecé a traballar nun hotel onde conocín amigos e o marido que teño hoxe. Según foron pasando os anos, no 1981 chegou unha irmán que vivía sempre ao meu lado. Esa son eu. Despois casamos, naceron os nosos fillos e xa a emigración non era tan dura, porque xuntábamonos os grupos dos nosos fillos e o resto dos emigrantes que había ao noso lado. Desde esa empezamos a xuntarnos todos no centro español que formamos e donde despois celebrábamos todas as festas tradicionales, tal como os carnavales, navidades e outras máis. Nos plans que tiñamos en Suíza xuntábamos todos os amigos o fin de semana e íbamos pao lago donde faíamos de comer e pasábamos alí todo o día. Cando os nosos fillos estiveron preparados fixémoslle a primeira comunión e foi un día moi bonito porque a nosa familia de España deunos unha bonita sorpresa. Ese día chegaron a Suíza para acompañarnos nese día tan especial para os nosos fillos e para nós. Pasaron os anos e os nosos fillos fixéronse grandes e decidimos volver á nosa patria e desfrutar da nosa familia e da nosa casa que construímos mentre fomos emigrantes.